Eu que creo que en Galicia había unha situación de tranquilidade, de coexistencia entre dous idiomas, que era o galego e o castelán. E nunca houve problemas ata que, a partir do ano 2005, coa chegada deste bipartito, escomezouse unha política totalmente distinta. Unha política de imposición, de non deixar elixir aos pais nos colexios, e sobre todo que iso se viu reflexado nun decreto no tema da ensinanza que, dende logo, non colma as expectativas da maior parte dos galegos, e iso é evidente, o estamos dicindo, non? Nos seguimos apostando por ese bilingüismo armónico. As dúas linguas nunca nos poden restar, sino que teñen que ser para sumar e, dende logo, apoiar as dúas. Eu non creo que, non o vexo, non o podo ver o feito de que o galego esteña en peligro. Eu creo que o galego se falou sempre, incluso cando nos prohibían falalo, o galego se falou igual e por iso chegou a todos os nosos días, e agora se sigue falando. O que pasa que é certo que a algunhas persoas seguro que lle gustaría que se falara máis, bueno, pero eu creo que aí hai unha liberdade para poder escoller entre dous idiomas que non debemos de esquecer que son dous idiomas oficiais da Comunidade Autónoma Galega, non? E, polo tanto, hai liberdade para poder escoller un e outro idioma. A día de hoxe, as relacións coa administración están totalmente normativizadas en galego, e, polo tanto, eu non vexo ese perigo que dende outros sitios ou dende outros sectores se está denunciando, non? E o único que é evidente a estas alturas é que se hai alguén que non teña unha política lingüística é o Partido Socialista. Home, eu creo que hai un proceso de renovación que comenzou no Congreso Regional cando Núñez Feijóo acadou a presidencia do Partido Popular de Galicia. Dende ese momento hai unha renovación que nunca parou, e o que é certo que no momento de facer as seguintes listas dende ese Congreso, pois sí é visible esa renovación que ao mellor durante estes 3 anos non fora tan visible de cara á sociedade, pero dende logo é un proceso que é constante e que ademais ten que ser continuo tamén dende agora hacia o futuro, non? Por tanto, eu creo que é un dos temas fundamentais dos partidos políticos. É necesaria unha renovación sempre dentro das estruturas. En unha situación na que temos a día de hoxe, na que aproximadamente 600 galegos e galegas se van ao paro cada día se van ao paro 600 galegos e galegas, cal é a alternativa que nos ofrece este bipartito? Pois a alternativa que nos ofrece é comprar coches de luxo, arreglar e arranxar os seus despachos, adaptalos ás súas necesidades e arranxar unhas salas onde se reúnen por valor de 4 millóns de euros. Estas son as alternativas que están a poñer en riba da mesa e, pola outra parte, a parte nacionalista, pois enchufar aquela xente que durante estes 4 anos conseguiron meter na administración. Creo que é necesario parar esta situación, creo que é necesario tomar medidas urxentes e drásticas e, dende logo, será a única maneira de recuperar esta situación de confianza que nos levou a perder o bipartito, que xa o viñamos denunciado durante toda a legislatura, e agora vemos que en plena campaña electoral resulta que se poden sacar plazas para consolidar a persoas que xa entraron a traballar dunha maneira un tanto peculiar, con unha entrada fundamentalmente valorándose cunha entrevista, o que é o menos obxectivo que se pode facer para unha selección de personal, e agora, ante a posibilidade de perder as eleccións, o que quere facer o Bloque é deixar aquelas persoas que colocou na administración como fixas. Creo que é totalmente censurable, e non só nós o estamos dicindo, sino tamén os sindicatos, non? Eu creo que o peor é a situación que nos deixan, unha situación na que, polo feito de ter actuado como dous gobernos distintos, nunca se enfrentaron como un único goberno á situación económica, nunca se enfrentaron aos problemas, e o único que intentaron é poñer alternativas en riba da mesa, unha e outra, moitas veces contraproducentes. E aquí en Ferrol, onde estamos, o sector naval é o máximo expoñente. É algo positivo? Pois, dende logo, as tardes de gloria que nos deron coa cantidad de risas que nos botamos a conta deles, non? Porque é certo que o feito este de levarse tan mal, de facer estas cousas, de cambiarse o nombre uns aos outros, de acudir á policía, denunciarse uns aos outros, isto realmente era máis propio dun chiste que dun goberno serio. A quiniela electoral que eu fago é que o Partido Popular quite 39 diputados, e o resto que o reparta entre o PSOE e o Bloque. Dame igual a proporción, porque, total, para estar na oposición valles valer calquer dato, ou calquer número de diputados.